Una ley de medidas que acompaña os presupostos que pretendía abrir a porta a que varios pediatras atendesen a un mesmo menor, algo que a todas luces empeoraría a calidade da atención. Que Vázquez Almuíña dese marcha atrás neste novo ataque á sanidade pública non é casualidade, senón que foi posible grazas á resposta das profesionais sanitarias e das usuarias e usuarios. É ese o camiño que debemos seguir. Organización e movilización para impedir que Feijóo siga regalando sergas aos seus amigos a costa de empeorar a atención e vulnerar os dereitos das usuarias e usuarios. Dende a Asociación de Usuarias e Pacientes do Chuo, vimos debatendo nos últimos meses unha serie de propostas para mellorar a calidade dos servizos ofertados no noso hospital, e que resumimos nun decálogo de cuestións que nos parece que deberían abordarse de inmediato. 1. Poñer en marcha mecanismos efectivos para garantir un servizo de urxencias de calidade e rematar co colapso, dotar as áreas de hospitalización dos recursos materiais necesarios e aumentar a contratación de persoal permanente. 2. Corrixir o déficit de 100 camas que se arrastra dende o peche do hospital de Piñor e que se agrava coa apertura do novo hospital. Exiximos a apertura definitiva daquelas plantas que actualmente están a pecharse de forma intermitente, así como a dotación de medios persoais e materiais necesarios. 3. Reducir as listas de espera garantindo a atención das pacientes en centros públicos. A dirección do Chuo debe presionar a Xunta para derrogar a vergoñenta Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, unha excusa para desviar fondos a clínicas privadas e tomar medidas eficientes destinadas a mellorar a calidade do noso sistema público. Propoñemos o aumento da contratación de persoal para a apertura das consultas en horario de tarde como medida a curto prazo. 4. Adaptar as instalacións do complexo hospitalario para garantir a accesibilidade e benestar das persoas con discapacidade. Cumprimento da normativa vixente para corrixir, entre outras cuestións, os obstáculos para a mobilidade segura na zona exterior e interior. 5. Reverter o desmantelamento da ciruxía pediátrica no Chuo. Exiximos a recuperación dos 4 ciruxáns cos que contaba este servicio fai apenas unha década, así como fomento da investigación para atraer novos profesionais. Servizo 24 horas da sala de hemodinámica para evitar que aquelas e aqueles pacientes que sufran unha patoloxía cardíaca urxente como infarto agudo de miocardio fora do horario de servizo teñan que ser trasladados a Vigo, poñendo así en risco a seguridade e a vida das usuarias e usuarios. 7. Servizo de parking de xestión pública e gratuito para as usuarias e as traballadoras. Non pode entregarse novamente a xestión privada unha estrutura que foi construída con fondos públicos. 8. Frear a privatización de servizos e reverter as esterilizacións xa efectuadas. A atención sanitaria de calidade é un dereito que en desamais pode converterse nun producto co que mercadear. É ben sabido que na lógica do negocio privado, e así o demostraron empresas axuditarias de servizos no noso hospital como ferrovial, o beneficio privado está sempre por riba da calidade da atención das usuarias e usuarios. 9. Garantir os dereitos do persoal do hospital e rematar coa precariedade laboral, cuestión estreitamente relacionada coa calidade de atención a pacientes e usuarias. 10.
atención digna para los pacientes e usuarias, consultas inundadas, salas de diagnóstico y tratamiento habilitadas como salas de hospitalización, pacientes amontoadas en un pasillo o con su baño para 25 personas. Son situaciones que deben dejar de producirse de inmediato, adoptando las medidas de urgencia necesarias, sentándose a negociar, dirección, consellería, usuarios y personal, un plan para medio y largo plazo. Sabemos que la única forma de frear y reverter el desmantelamiento del CHU y de la sanidad pública galega es la autoorganización y la unidad de la gente. Por eso queremos aprovechar la ocasión para convidaros a todos vos a participar en este espacio y a defender a vos hospital. Porque el CHU no es de Feijóo, no es de Vázquez Almuña, no es de Indra, Ferrovial o Telefónica. ¡O CHU no se vende!